Os barcos pesqueiros van a Francia pola sardiña, mentres en España a campaña está prevista que arranque en abril. A frota do cerco de Galicia sempre se despraza ata País Vasco para capturar a sardiña pola costa francesa. Estas semanas foron poucos os barcos que están pola zona debido ao mal tempo destes últimos días. Hasta hoxe. Hoxe me parece que iban ir 2 barcos e debido a que o mar se puxo un pouco malo, me parece que vai salir un solo. Vai salir solo a dar unha volta, a mirar a ver o que hai, e se non hai nada, posiblemente, agora dá un pouquiño de mal tempo, e posiblemente, igual, botan esta semana en terra, véñense para terra, ou xa van camiñando para a costera da Sardiña, alá no País Vasco, que van a pescar ali a Francia. E 2 barcos do Son, que subiron para arriba, outros 2 ou 3 de Ribeira e Ajiño, que xa subiron para arriba, subiron a semana pasada, e están xa para iren hoxe ao mar, se o tempo lle permite. A sardiña capturada en Francia irá destinada aos mercados dos diferentes puntos do país. Pois esta sardiña toda entra en España, congelarana, unha pouca vai congelada, e outra pouca desta máis grande, pois mándana por os mercados, para Mercadona prácticamente, para Fresco, e máis para Madrid e Barcelona mandarán. Os barcos pesqueiros que van cara a Francia aproveitan tamén para capturar outras especies. Non van solo con esa condición, van tamén porque se collen algúns barcos fan boas mareas de doradas, fan outras de colas negras, que é como o sargo, depende sempre van por fazer, a ver se fan algunha marea extraordinaria. Se ben é certo que na costa francesa o peixe ven moi recortado e ten menos valor. Foi un barco, aí en esa zona casi sempre o peixe é moi recortado e ten pouco valor. Cando hai un barco solo ou 3 barcos, pescan poucas cantidades e deféndenas a €1,70, a €1,80, a €1,50, non, a €1, defenden, pero así que hai moitos barcos, se o peixe non é grande, un tamaño grande, na costa de Francia, prácticamente, sempre collen o peixe moi recortado, bastante. E de cara á próxima campaña da sardiña en España, prevista en principio para abril, virá con moito máis produto, sobre 43.000 toneladas. É a ver o que vai a pasar aínda, hasta que os biólogos nos den a sardiña, que hasta o mes de abril, que se vai abrir, posiblemente se abra no mes de abril a sardiña. Este ano van a dar, según os científicos, van a dar unha pouca máis, ainda se está tratando a ver o que se vai facer. Os científicos xa dixeron que se vai a dar sobre 43.000 toneladas, se van a dar. Unha parte para o Golfo de Cádiz, que xa teñen a repartida entre eles, as toneladas que lle toquen teñen as repartidas por barco. E depois a maior parte é para os portugueses. E depois o resto é para aquí, para todo, desde aquí de Galicia hasta lá arriba ao País Vasco.